O CIP de Coroso engade formacións para o novo ano escolar. Haberá formación acelerada con 2 cursos dirixidos ás industrias alimentarias e unha especialización en mantemento de vehículos híbridos e eléctricos. Está a piques de rematar o curso 2024-2025, pero moitos centros teñen xa a vista posta no vindeiro período escolar. É o caso do CIP de Coroso, que xa abriu o prazo para preinscribirse no ano formativo 2025-2026. Para os ciclos formativos do curso que ven. E dentro desto resaltar tamén, non son ciclos formativos, pero o que se dou chamar a formación acelerada. Neste ano ofertamos dous cursos durante todo o ano, que está dirigido a industrias alimentarias, e vai ser por a tarde, está dirigido aos traballadores da industria alimentaria. Un é control de calidade na industria alimentaria e outro é xestión e logística e comercial na industria alimentaria. Son de nivel 3 e están dirixidos a xente que xa estea traballando neste sector. Van ser de tarde, noite. E outro que está tamén dirigido, inda que se poden apuntar chavales que acabaran o ciclo, pero está máis pensado para xente que está traballando nos talleres, é mantemento de vehículos híbridos e eléctricos, porque é o futuro. Entonces, eses tamén van ser de tarde e noite porque tamén están pensados para a xente que está traballando. Novas ofertas formativas que ten o centro, aínda que será a terceira ocasión na que se imparta o curso de especialización en vehículos híbridos e eléctricos. E normalmente a xente, hasta a hora que o veu facer, son xente xa que está traballando nos talleres, que é o que lle ven no futuro, entonces estánse preparando para, sobre todo vehículos híbridos, xa hai moitos, pero eléctricos agora xa se empezan a ver aquí no Barbanza, non? De feito, temos a feira dentro de 2 días aquí tamén. Trátase dun curso para especializarse que se impartirá en 650 horas polas tardes. A xente pode vir xa a partir de hoxe facer a prescripción e, nada, apuntarse no curso este. Sobre 10 personas cada ano estuveron vindo. Non ten cupo, porque, vamos a ver, parte dele é online, porque o estar pensando para a xente que está traballando, parte dele vaise facer online, porque inda co horario normal, aquí no centro sería de 3:30 a 10, os que están traballando non chegan antes desa hora. Antes, normalmente están chegando sobre as 5 ou 6 da tarde. Entonces o que facemos é subirlle contenidos á nube e, digamos, a parte máis práctica e tal sería a partir das 6 da tarde. Sen embargo, os cursos de industrias alimentarias sí que será a primeira vez que se impartan no CIP de Coroso. Aquí en Galicia vai se chamar formación acelerada, pero realmente coa nova lei de formación profesional aparecen varios tipos de oferta, tipo A, tipo B, tipo C. Este sería tipo C, está marcada nese tramo de oferta. Os ciclos formativos por internet serían tipo D e os cursos de especialización serían tipo E, que é o que falamos antes. Con estas dúas liñas, o CIP de Coroso complementa a formación que se imparte xa no centro.